un ben esencial pero escaso. As cidades son grandes consumidoras de auga e o seu abastecemento ten unha enorme pegada ecolóxica. Nesta reportaxe imos falar da xestión da auga en Vigo e dos proxectos propostos polo Goberno municipal para aumentar a capacidade de captación de auga. Uns proxectos que serán un gran rexeitamento entre a poboación da contorna polo seu grave impacto social e ambiental. Imos primeiro avaliar a xestión da auga en Vigo e para iso falamos con dúas forzas políticas que teñen unha voz crítica coa actuación do Concello vigués. Xavier, pensas que hai marxe de mellora na xestión da auga en Vigo? Bueno, ben, Catalina, o certo é que a cidade ten todo por facer a hora de mellorar e racionalizar o uso da auga, pero hai unha primeira cuestión que entendemos que hai que poñer en discusión, que é o argumento de que hai un problema estrutural de falla de auga, non? O problema non é a cantidade de auga, é certo que hai algúns momentos, sobre todo cando se demoran as precipitacións de despois do verán, vemos como ademais na serie histórica, pois isto sucede máis ou menos cada 5, 6, 7 anos, cando as precipitacións, cando as choivas tardan despois do verán, é certo que pode haber algúns meses onde o nivel de auga embalsada nos encoros de Eiras e de Zamáns está por debaixo do nivel habitual e pode colocarnos nunha situación de prealerta a respecto de que se non chove pode haber un problema. En todo caso, o principal problema, a principal cuestión non está no nivel de auga que está embalsada, non? Hoxe, por exemplo, neste momento están ao 100% os embalses de Eiras e de Zamáns, está por acima da media dos últimos 10 anos, ademais, no, o comportamento deste ano 2022. O problema é que cando descende por debaixo do 40 ou do 35% o nivel de auga embalsada, a actual estación potabilizadora, que é insuficiente, que está obsoleta, que levamos moitos anos reclamando que se ten que ampliar e que mellorar, non ten capacidade técnica abondo para potabilizar, para depurar adecuadamente a auga para facela de consumo humano, para facela potável. E iso explícase porque conforme baixo a nivel da auga nos encoros, pois son augas máis densas, son augas máis turbias. Rubén, cal debería de ser unha das principais actuacións para reducir o consumo da auga? Bueno, sí, Catalina, estamos de acordo con esta cuestión. O debate se está circunscribindo a realización dun segundo encoiro ou plantexar incluso trasvases. Dende logo, non sempre sostuvemos que hai millóns de accións proactivas que pode facer un concello antes de ir a estas opcións, que son as opcións extremas. Incluso a propia Confederación Hidrográfica di que son medidas extremas e obviamente eso requeriría un consenso xa non só da cidade de Vigo, senón de todos os municipios polos que pasan os ríos ou por onde están as infraestructuras, non? Nos, ademais, sostuvemos sempre que os 100 millóns de investimentos que figuran no cambio tarifario, non? O Concello de Vigo dixo que necesitaba 100 millóns de investimentos e que, polo tanto, cambiaba a tarifa pero ampliaba a concesión 5 anos máis a Aqualia. O que hai detrás diso, esos 100 millóns de euros, pois, entre outras cousas, hai moitísimas actuacións que pode facer perfectamente un concello antes de ir á vía da construción do segundo encoro. Entre elas, por exemplo, o que di a lei autonómica, reducir por debaixo do 20% as perdas de auga. Vigo ten moitísimos tramos aínda de tubería de ferro, de tubería de fibrocemento, que ademais ten trazas de amianto, que é cancerígeno, ten que estar prohibido. Erradicar todas as redes significaría, entre outras cousas, reducir as perdas. E nós queremos cuantificar canto auga potable se está indo directamente por perdas, por roturas, por averías, e todo iso, cando este solventado, poderemos afrontar outros debates sobre trasvases, outros debates sobre o segundo encoro. Teño o voceiro de Ecoloxistas en Acción Vigo o meu carón. Xaquín, despois de escoitar a Xavier e Rubén, engadirías algunha proposta máis para acadar un uso racional da auga na nosa cidade? Ben, para os ecoloxistas en acción hai unha cuestión fundamental, que é a reducción do consumo de auga. E hai medidas moi sinxelas que se poden tomar. O que fai falta é vontade política, como por exemplo, co caso do pago polo consumo de auga. En 2021 se tomou unha medida positiva que é o pago por consumo, frente ao pago por tramo anterior. Cal é o problema? Que se incrementaron as tasas fixas. Polo cal, non se incentiva o aforro, senón máis ben todo o contrario. Simplemente habería que eliminar ou reducir drásticamente esas cuotas fixas que se pagan, consuma o que se consuma. Tamén habería que incidir na reutilización de augas depuradas, por exemplo, para regar. E, por suposto, a reducción do uso de auga para fontes ornamentais a que tan dada este concello. E, dende logo, para os ecoloxistas é fundamental un modelo de xestión público da auga. É dicir, a auga ten que escapar da súa mercantilización, deixar de ser unha fonte de lucro para ser vista como un ben común, cun uso racional. Un dos proxectos anunciados polo Concello de Vigo para aumentar a capacidade de captación de auga
é o trasvase de auga do río Verdugo cara ao Oitavén. Estas actuacións afectarían principalmente ao concello de Ponte Caldelas, pero tamén a Lama e Soutomaior. Xaquín, imos falar co alcalde de Ponte Caldelas, que convocou para o día 8 de maio unha manifestación para rexeitar estes proxectos. Tes algunha pregunta para él? Pois sí, Catarina, gustaríame preguntarlle que en 2017 pusose sobre a mesa a opción dun trasvase dende os ríos Verdugo e Oitavén para pelear a sequía que sufría a área metropolitana de Vigo. Ahora, volvese a falar desta cuestión. Que opinión ten o alcalde de Ponte Caldelas? Hola Catarina, estas infraestructuras que propoñen novamente en Ponte Caldelas supoñen un agravio importante para o noso pobo. Hai que recordar que o Concello de Ponte Caldelas se sostenta coa agua que se gestiona no núcleo urbano, que é a nivel municipal. No núcleo urbano hai dous núcleos e 29 núcleos teñen traídas veciñais. Esas traídas veciñais gestionan aos veciños e teñen escasez todos os anos. Todos os anos temos que levarlles agua, non? No ano 2017, ese ano de sequía extrema, tuvemos que levarlle agua a 26 das 29 traídas, co cual había unha situación gravísima en Ponte Caldelas. A nosa única fonte é este río, o río Verdugo, que é un río que ademais é un regato no Brán. Nese ano 2017, Aguas de Galicia, a Xunta de Galicia, quería facer ese trasvase e enviou incluso topógrafos á zona para executar a obra. Parámolo, conseguimos paralo, destapando un estudio que había encargado a Xunta de Galicia á Universidade de Vigo anos atrás, donde decía que desaconsellaba este trasvase para solucionar o tema porque 7 de cada 10 anos non levaba agua suficiente para ese trasvase. Xa non é unha cuestión de que a subsistencia do noso pobo dependa deste río, sino que ademais non mantería o caudal ecológico que marca a normativa para poder pues que a empresa do marisqueo pois poda seguir funcionando, non? 5 anos despois volvemos outra vez co mismo, falando dun trasvase xa aguas abaixo na zona de Sotomayor para non ter conflito con Ponte Caldelas, pero o perxuicio para Ponte Caldelas sigue sendo o mismo e a situación non cambiou. E a maiores, unha proposta que sona a barbaridade nesta época, que é un novo embalse, aguas arriba de Eiras, inundando terreos de Ponte Caldelas e da Lama, ¿no? Cerca de viviendas, ademais, ¿no? Bueno, creo que estas barbaridades, ademais de que non se poden decir alegremente na prensa, sin estudios previos de impacto ambiental e sin haber tido antes outras fórmulas de tratar de mellorar a gestión da agua, ¿no? Na Galicia 2000 ríos xa non sobra agua, non hai agua para todos e non se pode derrochar a agua desta maneira. Hai que cambiar a conciencia, hai que cambiar a forma de gestionar as aguas. Outro dos proxectos que barallan o Concello de Vigo e a Confederación Hidrográfica do Miño Sil é a construción dun novo encoro no río Oitavén, augas arriba deste encoro, das Eiras, en Forzáns. Os encoros teñen un grave impacto ambiental e social, destruen ecosistemas fluviais, patrimonio cultural e hábitats. Para falar desto temos a Pilar, da Asociación Veciñal de Forzáns. Pilar, que se perdería coa construción desta presa? Hola Catalina, hola Xaquín. Atópome no camiño dos Arrieiros, que era o antigo camiño real que comunicaba a Ribadavia con Pontevedra, e era a antigua vía que tiñan os arrieiros de transportar todas as súas mercadorías. De feito, aquí en Forzáns, o día 16, había unha feira moi famosa todos os 16 de cada mes, donde se facían esos trueques que había antiguamente, vale? O motivo de estar aquí hoxe é porque no caso de que se faga esta barbaridade, de que se faga un encoro aquí en Forzáns, esta vía quedaría truncada e non é só o camiño dos Arrieiros que nos conservamos como ouro en paño, como algo de patrimonio, é un camiño que por donde tamén transcurre a vía Mariana. O feito de que estemos en contra e rexeitemos totalmente este proxecto tan absurdo é que non só se vai perder este camiño, vaise perder pois toda a fauna e a flora que temos aquí neste río. É un río Oitavén que baña todas estas lindes, onde hai 11 muiños, un batán. Os meus avós ten un muiño aí que aínda moe, e daquela eu lembro que eles tiñan moitísimos problemas co gardarríos, porque cando había pouca agua, porque non olvidemos que Oitavén ten a mitad de caudal que o Verdugo, tiñan que enseñarse pois, con estacas e con cestas para poder levar agua do río, e había un señor que era o gardarríos que lle poñía 1000 impedimentos. Daquela, se non se moía, o
eles pasaban fames, non solo os fillos de meus abuelos, sino en toda a xente que estaba nese muiño. E todo eso vaise perder ruínas, a antigua formigueira, que dai vimos todos os que somos de Forzáns, e vaise perder unha parte cultural polo tema da vía mariana e dos arrieros que comentaba, pero ademais unha parte social, porque o río é o noso psicólogo, e as xentes que estamos aquí, as xentes da Galicia profunda, que din por aí, pois vimos aquí a sanar, a disfrutar, e pretendemos que algo que é o noso legado e que nos deixaron a nós, deixarnos tamén os nosos fillos e os netos para que eles podan disfrutar desta maravilla. Bueno, tal como vimos nesta reportaxe, existen alternativas á construción de grandes infraestructuras. Temos que partir dunha xestión racional dos recursos hídricos, e para elo é fundamental reducir o consumo de auga, aproveitar a existente e apostar en suma por unha nova cultura da auga, unha cultura da auga que priorice o seu carácter de ben común, cun modelo de xestión que, frente á lógica privatizadora, priorice modelos públicos, democráticos e transparentes, porque a auga é un dereito, non un negocio.